Un paso máis no camiño da recuperación do noso patrimonio forestal. Eu levo 12 anos na comunidade, desde que eu entrei, pois o lema da comunidade é de levar o máximo de terreno posible a roble, a castaño, cerezos, se pode ser, e ir eliminando o eucalipto. Hai xente que aínda non se lle dá metido na cabeza que a larga que pode ser máis productivo isto que o eucalipto. Pero, independentemente de que a min me gusta isto, é que nós estamos na Organización Galega da Comunidade de Montes, estamos na mancomunidade do Concello de Pontevedra, e estáse pola labor nas dúas asociacións, está pola labor de ir cambiando. A usurpación deste monte, sendo un mal para os veciños, temos que reconocer hoxe que foi moito peor para o propio monte, porque durante 45 anos estuvo totalmente abandonado, como se pode comprobar, facendo experimentos en el con especies invasoras como a mimosa ou o eucalipto, e así destrozando de algún xeito toda a riqueza que hoxe podíamos ter aquí, con especies nobles, e falaríamos dunha productividade do monte que non ten nada que ver coa que temos agora. Son moitas as bestas que pacen ceibes por estes cumios. A milenaria actividade gandeira convive coa explotación forestal e cos novos usos do monte. Xunto aos animais en semiliberdade, conviven outros animais salvaxes que sobreviven malia a crecente presión humana. Para asegurar a súa supervivencia, faise necesario establecer espazos protexidos, reservas biolóxicas que aporten un espazo vital a estas especies animais onde poidan vivir e reproducirse. Falando así un poquillo dos grupos de animais que podemos encontrar aquí, destacarían sobre todo os insectos, os invertebrados en xeral, pero os insectos en particular. O que pasa é que catalogar realmente todas as especies de insectos que hai neste territorio sería un traballo ímprobo, ¿no? Pero prácticamente hai que recoñecer que os invertebrados en xeral forman a base de toda a cadea trófica que existe neste territorio. Entón, o máis salientable sería falar dos que se chaman macrozoólogos, é dicir, as especies de animais grandes, ¿no? Que prácticamente todo o mundo coñece, que serían basicamente os vertebrados. Entón, aí, empezando por os vertebrados, habría que falar dos réptiles, non? E é certo que nas zonas nas que estamos a falar existe unha variedade importante de réptiles, sobre todo a base de lagartos, non? Lagartos ou lagartixas, nas que destacarían o lagarto das silvas, pola súa contrastada cor verde e azul, e o lagarto arnal, que se daría nas zonas onde xa non hai árbores e si hai unha cobertura de matogueira, como falábamos antes, de xestas, uces, intercaladas con valados ou muros de pedra para separar as fincas tradicionais. Logo estaríamos xa nos anfibios, e aquí habría que resaltar unha especie que está en perigo de extinción, un endemismo da zona noroeste da Península Ibérica, que sería a saramaganta. Logo temos varios tipos de ras, sapos, e polo tanto, digamos que a nosa fauna de anfibios estaría moi ben representada nesta zona. Pasaríamos xa despois ao grupo das aves, e o grupo das aves sí que sería con diferencia máis abondoso. As aves quizás sexa o grupo de vertebrados que mellor se soubo adaptar á convivencia cos humanos. Hai que destacar sobre todo a presencia dos paxaros, que son dentro do grupo das aves as especies de paxaros pequenos cantores, ¿no? Que son a maioría das aves que nos coñecemos, pois desde os pardais aos ferreiriños, o paparrubio, etc., que se acercan precisamente ao ser humano para poder sobrevivir sobre todo nos duros meses de inverno. Logo, habería que destacar dentro das aves o grupo das aves de rapina, tanto as aves de rapina diurnas como as nocturnas. Nas diurnas, sobre todo, creo que todo o mundo coñece xa o miñato, ¿no? Que é esa águia que temos sobrevoando moitas veces os nosos bosques e os nosos campos. E no caso o lagarteiro, que é
unha ave de rapina máis pequena e que gosta moitísimo de cazar insectos grandes e pequenos lagartos. E xa no caso dos mamíferos, dos grandes animais, pois temos posiblemente bastante xabarín, como nun caso de destrucción a unha plantación de millo pode ser evidente, e mesmo o teixugo ou porco teixo, que é moi difícil de encontrar, porque é un animal tremendamente nocturno, pero que vai deixando sempre restos ou pegadas co que podemos seguir a súa pista. Neste grupo de vertebrados grandes, sobre todo mamíferos, temos que volver tamén salientar o caso do raposo, que quizás sexa o superdepredador que temos nesta zona, porque hai que considerar que o lobo, que é o gran superdepredador xunto con ser humano do territorio no que vivimos, nesta zona pois está bastante afastado e non hai, pois, por lo menos noticias del desde hai moitísimo tempo. Xa mamíferos máis pequenos, pero tamén moi importantes no ecosistema, serían, por exemplo, os mustélidos, no grupo no que estarían, por exemplo, as denociñas ou denosiñas ou toniselas, como se chama en varios lugares, e mesmo a martaraña, que son animais pequenos, pero moi activos. Son depredadores moi especializados, sobre todo na captura de furaños, musgaños, e mesmo pequenos ratos ou coelliños. Outro animal mamífero que realmente acaba de medrar as súas poboacións de maneira bastante importante e que antigamente prácticamente xa non o podíamos ver é o caso do esquío. E o esquío é a prova evidente de que cando se traballa ben o monte, de cando se deixa ao bosque recuperarse, etc., o esquío volve aos seus lugares de sempre. Os regatos e mananciais que abrollan no monte regan os vales das parroquias de Salcedo, Lourizán e San Xulián. Son valiosos recursos hídricos da agricultura local, alimentan fontes e traídas veciñais e son, en sí mesmo, un rico e delicado ecosistema natural. Bueno, estamos aquí nun lugar emblemático da parroquia de Salcedo, Fonte da Plata, o nacemento do río do Batán, o principal afluente do río dos Gafos, e o río que de algún xeito alimentaba de agua as terras de regadío da parroquia de Salcedo, unha das máis ricas do concello de Pontevedra. Un dos aspectos que convén ter en conta no futuro é o tema das aguas. Aquí en Salcedo, esta parte do monte é a que alimenta ahora mismo a todas as casas, a toda a población, a través de traídas de comunidades de agua individuales e colectivas. E eu penso de que, tal como está concebida a explotación forestal, o que está é aniquilando os propios yacementos dos manantiais. Por lo tanto, eso, tal como vai o cambio climático, temos que pensar de que isto hai que facelo de inmediato. O sea, eu que xa non son xoven, reconozco que moitos manantiales que eu conocía e que tiñan agua de abondo, hoxe están prácticamente secos. E aquí ninguén se chama engaño de que quen seca os manantiales non é tanto a variación do clima, senón os eucaliptos. E iso temos que concebir como unha enfermedad que está a sofrir Galicia, sobre todo nestas zonas húmedas, pero que van a ter unha repercusión moi inmediata nun elemento fundamental como é a agua. Eu penso de que donde hai manantiales de agua, habría que eliminar de facto todo tipo de árboles como o eucalipto para que a agua siga alimentando as casas e a poboación. Miradoiros como de Catadoiro ou de Pornedo son privilexiadas atalaias onde pousar a vista no mar e gozar da fermosa paisaxe das nosas rías. Concretamente o Alto do Pornedo constitúe un dos mellores miradoiros naturais de toda a comarca, un balcón sobre a ría de Pontevedra cunhas vistas panorámicas espectaculares. Unha das principais actuacións que propón o proxecto de Sete Camiños é a creación dunha ruta arqueolóxica.
Trátase dunha ruta circular que articularía o espazo, polo que desempeña un papel importante o permitir poñer en relación todos os elementos de interese de maneira que o visitante pase por cada un deles. A Serra de Domaio conforma un espazo natural de gran valor. É a cadea montañosa da península do Morrazo, son os Montes do Morrazo. Debe ser un espazo protegido que sexa preservado de cara ao futuro, xa que debe xogar un papel fundamental como reserva biolóxica e como gran zona de esparcimento da comarca. A unidade natural da Serra de Domaio posúe diferentes espazos que forman un conxunto e son complementarias entre sí. A Cruz da Maceira, Chan de Arquiña, Chan de Armada, a Lagoa de Castiñeiras e o espazo dos Sete Camiños son lugares cunha continuidade espacial que deben ser articulados para poder conxugar todos os seus recursos e converterse nun referente galego de turismo natural e cultural. O proxecto de Sete Camiños contempla a conexión do espazo coa Lagoa de Castiñeiras a través de dúas rutas que pasan por algúns elementos patrimoniais de gran valor. A mámoa de Cavada do Pito, ubicada nun escalón interior da dorsal Castiñeiras-Chan da Lagoa, é utilizado como marco entre os concellos de Pontevedra, Marín e Vilaboa. Os conxuntos de gravados rupestres de Champás e a Carrasca na parroquia de San Xulián son, tras os de Mogor, os conxuntos máis destacados do concello de Marín. Destaca a cantidade de gravados e, sobre todo, a beleza de algúns deles. No ano 2003, xunto á construcción da variante de Marín, a Xunta e a Comunidade de Montes de San Xulián acordaron crear unha área recreativa aos pés do Pornedo. A súa construcción supuxo a desaparición dun petroglifo debido ao desinterese de ambas partes. A desgraza para o petroglifo foi que non estaba catalogado. O tempo demostrou que este área recreativa foi unha mala inversión por estar totalmente infrautilizada e ser obxecto de constantes ataques vandálicos. A creación do espazo natural e arqueolóxico dos Sete Camiños permitiría darlle un sentido e unha función a esta área recreativa. E o que é máis importante, recuperar o petroglifo hoxe desaparecido baixo esta pista. Dúas son as principais ameazas que se divisan no horizonte máis cercano do proxecto dos Sete Camiños: a franxa de seguridade de Abrilat e o polígono industrial do Pituco. A creación do cuartel de Figueirido nos anos 60 supuxo a usurpación de monte veciñal das parroquias de Salcedo, Lourizán, Postemirón e Figueirido. A franxa de seguridade que o Ministerio de Defensa pretende crear agora volve a hipotecar o futuro dos montes comunais destas parroquias e afecta directamente o espazo natural e arqueolóxico dos Sete Camiños. Os militares non respectan o patrimonio como quedou patente no caso da mámoa de Louredo. Parte do patrimonio incluído no espazo dos Sete Camiños quedaría dentro da franxa de seguridade cun futuro incerto, cando menos no que o seu desfrute por parte dos cidadáns se refire. A franxa de seguridade significa que gran parte dos terrenos que conforman o espazo quedarían restringidos para os usos civís e pasarían a ser controlados militarmente, de maneira que calquera actividade dentro da franxa, un simple paseo para visitar os petroglifos, debe ser autorizada previamente polos militares, que van controlar a todo civil que entre na franxa, tal como acontece na actualidade nos terrenos propiamente militares. Isto supón un claro paso atrás nos dereitos da sociedade civil. O proxecto persegue xustamente o contrario, que os elementos patrimoniais que agora quedan dentro do recinto militar, como o conxunto rupestre do Outeiro dos Apañados, do Outeiro da Mina, do Campo do Tiro ou de Chan da Moura, todos eles BIC, poidan ser admirados libremente polos cidadáns, xa que levan décadas secuestrados polos militares cando son patrimonio de todos.
O Concello de Marín pretende construir un polígono industrial no contorno dos Sete Camiños e o Monte Pornedo. O dano sobre o patrimonio natural, cultural e paisaxístico son motivos de peso para que os seus promotores reconsideren a súa proposta. É necesario un modelo racional e sustentable. Esta zona conforma un anfiteatro natural sobre a vila de Marín, polo que o impacto paisaxístico sería brutal, encaixonando a Marín entre a pantalla que constitúe actualmente o porto e este polígono, lastrando as posibilidades dun desenvolvemento sustentable. A construcción deste polígono botaría por terra todos os esforzos da xente que traballa para a creación do espazo natural e arqueolóxico dos Sete Camiños. Un polígono industrial é incompatible co que o espazo dos Sete Camiños significa. A elección deste espazo do Monte Pornedo para a construción do polígono industrial non pode ser máis desacertada. Son moitos os motivos que o desaconsellan, pero o impacto paisaxístico debería ser suficiente. Un aspecto moi salientable que teríamos que fomentar, sobre todo para pôr en valor de novo este territorio, é considerar que está xusto situado na zona de enganche entre todo o que sería a dorsal do Morrazo, desde terras interiores de Pontevedra cara a Cabo Home e Cabo Udra. É dicir, da mesmo xeito que os seres humanos precisamos de estradas e camiños para comunicar as aldeas, as cidades ou as vilas, na natureza é necesaria a existencia de corredores, a existencia de camiños de vegetación cubertos de bosque, onde non só a vegetación, senón tamén a fauna poda transitar sen ningún tipo de problema e os ecosistemas teñan o que se chama unha continuidade. Si este territorio pode ser de novo posto en valor e recuperar a súa riqueza, tanto de biodiversidade como ecolóxica como patrimonial, estaríamos contribuindo a facer de toda a península do Morrazo dun corredor verde realmente atractivo e que poría en contacto as terras interiores de todas as comarcas limítrofes de Pontevedra as zonas finais do Morrazo de Marín, Bueu e mesmo Cangas. Iso sería realmente un éxito rotundo porque faría ver desde o mar cara adentro toda unha sucesión de bosque que faría a vida, lógicamente, moito máis agradable e, sobre todo, moito máis natural. Creo que o primordial é precisamente dedicarse máis ao monte, facer que o monte sea sostible, que sea de riqueza forestal en especies nobles, pero tamén que sea de riqueza para o esparcemento, para os veciños, para a propia población, para que sea de disfrute, non solamente de produción, senón de disfrute. A zona dos Sete Camiños, o Monte do Pornedo e o Monte do Catadoiro constitúen un espazo privilexiado de singular relevancia natural e patrimonial. Esta área está chamada a converterse nunha zona de esparcemento dos concellos de Pontevedra, Marín e Vilaboa. Unha extensión natural do Parque da Lagoa de Castiñeiras que pode chegar a ser un importante referente que axude a enriquecer, fortalecer e diversificar a oferta cultural e turística da comarca. A proposta de creación do Espazo Natural e Arqueolóxico dos Sete Camiños representa unha alternativa viable para convertelo nun referente identitario para a comunidade local, ademais de constituir un recurso social e económicamente rendible. Resulta, pois, prioritario proceder a protexer esta área de posibles agresións e revalorizar os seus recursos garantindo a súa conservación. Para a posta en marcha deste proxecto, é necesaria unha acción conxunta das comunidades de montes, de colectivos sociais e das administracións. Unha cooperación que supere antiguas visións localistas ou partidistas. Unha nova estrategia colectiva que aposte por unha xestión sostible dos nosos montes e recursos, pola conservación e posta en valor do noso patrimonio material e inmaterial e por unha visión a longo prazo que garanta unha digna herdanza natural e cultural para xeracións futuras. Só así será posible a creación deste espazo natural e arqueolóxico. Só así terán un futuro viable os nosos montes e a nosa propia cultura.
Música